Imos agora con outra receita con bonito do norte, fresco sempre, coa súa etiqueta verde, que non falte nunca. Imos ir ata Xapón, imos facer uns taquiños de bonito, pois mariñados con un poquinho de salsa de soya, aceite de sésamo, toqueciño de mel, toqueciño de cítrico. Eso, e vósmolo acompañar cunha lactonesa de wasabi. Para este prato, mesturar os ingredientes todos que temos, líquidos, xunto coa mostaza, imos sumerxir o bonito. Isto vai un poquinho cos gustos, non? Se che gusta máis fresco, menos curado, digamos, pois o tes 5 minutiños, alle abonda. Se che gusta máis curadiño, con un poquinho máis de bocado, caixa que masticar un poquinho máis, pois o podes ter media hora, tranquilamente. Por outra banda, pois temos que elaborar unha lactonesa co wasabi. Depois nada, simplemente no prato pois imos decorando cos puntiños de wasabi, os taquiños de bonito do norte de Galicia, mariñado, depois nada, neste caso usamos un poquinho de rábano picante, para decorar, un poquinho de ceboleta verde, e nada, depois mollamos un poquinho outra vez co mollo que empregamos para mariñar o bonito.